Martes continuará a inestabilidade, seguimos a ter, ainda que estamos baixo influencia anticiclónica, seguimos a ter aire frío en altura. Si na provincia de Ourense pola mañá teremos esos ceos con abondosa nubosidade, sobre todo nubosidade de tipo baixo, máis ben nos entornos de Ribeira, máis despexado no leste, pero a medida que vai avanzando a xornada, como lles decimos, aumentará a nubosidade de devolución e agardamos pola tarde chubascos de carácter treboento, sobre todo na zona de montaña da provincia de Ourense, na zona de Valdeorras e no sur da mesma, e aquí nestas zonas onde temos aviso amarelo de Meteo Galicia activado dende as 12 da mañá hasta as 9 da noite porque os chubascos, como decimos, poderían ter certa intensidade. No resto da provincia poderían producirse, non nos descartamos, pero agardamos que se xa, como decimos, pues, menos intensos. En canto os ventos van ser de componente nordés, serán pola mañá frouxos, pero irán aumentando de intensidade a medida que avanza a xornada e poderían ter refachos fortes, sobre todo en zonas de montaña. En canto as temperaturas non agardamos grandes cambios e acaso algún lixeiro ascenso. Así como nese agardamos esa máxima de 29 graus, 30 que esperamos en Rivadavia, 26 en Maceda, tamén en Sinzo, agardamos 22 en Castro Caldelas ou ata 30 graus que poderían chegar no barco. As mínimas con poucos cambios están a ser bastante suaves pola mañá, 15 de mínima que agardamos no barco, 14 en Castro Caldelas, 15 en Trives, 14 en Viana, 16 en Ourense, o mismo que 16 en Rivadavia, unha mínima un poquinho máis fresca, tanto en Bante como en Sinzo, con esa mínima de 13 graus. En Galicia, nesta xornada, máis nubosidade no norte e é que esa circulación de ventos de nordés segue a traer aire fresco e bastante cargado de humidade. Iso vai facer que, sobre todo na zona da Mariña, poidamos ter a mañá algunha chuvia en xeral, non agardamos, como decimos, que sea moi intensa, será máis ben feble. En canto ao resto, os ceos alternando con nubes e claros, poderemos ter a tarde, como decíamos, esa nubosidade de evolución que vai aumentando, sobre todo no interior da comunidade. E aí onde agardamos pues, esas chuvias, esos chubascos a tarde, que poderían ser de certa intensidade. Ademais, dos avisos da provincia de Ourense, temos aviso amarelo tamén na montaña da provincia de Lugo, porque poderían, pues, en algúns momentos, incluso ir acompañados de saraiva. En canto os ventos van ser de componente nordés, irán aumentando de intensidade a medida que avance o día, podemos considerar que van ser fortes prácticamente en toda a comunidade. E temperaturas, como decimos, non moitos cambios. Agardamos en Lugo esa máxima de 23 graus, 22 na Coruña, ou igual que Ferrol, 20 en Ribadeo, 25 en Santiago e ata 31 graus. Poderían chegar en Pontevedra. As mínimas en cambios, mínimas bastante suaves, fíxense a mínima en Vigo con 18 graus, 17 en Pontevedra, máis baixa na cidade de Lugo con 13 graus, 16 en Ferrol ou 17 de mínima que agardamos na Coruña. No resto do territorio, nubosidade en área cantábrica e agardamos chubascos que non serán de moita intensidade, máis ben febles, irán indo de oeste a leste. No resto da metade norte, sobre todo nas zonas de montaña, agardamos nubosidade de evolución, tamén temos inestabilidade na metade norte peninsular e poderíamos ter chubascos que poderían ser localmente intensos, sobre todo na zona de Pirineos. No resto, ceos con algún intervalo nuboso, agardamos tamén algún intervalo nuboso en Baleares e en Canarias as nubes quedarán sobre todo no norte das illas de maior relevo. En canto ás temperaturas, tenden a subir en algún punto, sobre todo do norte da Península Ibérica, e tenden a baixar no terzo oriental da Península, non tendo cambios significativos no resto. Vamos a ver como vai ser esta semana coa información que temos do modelo europeo a medio prazo. Podemos ver, vemos primeiro que sucederá en canto a precipitación. Como poden ver, hai unha área moi destacada en tons verdes que nos indica que é superior ao habitual. Fíxense que nos afecta que no sureste, da provincia de Ourense. Aí estes días, con esas precipitacións en forma de carácter treboento, fai que o modelo tamén nos indique unhas precipitacións por encima do que é habitual nesa zona, pero poden ver que no resto de Galicia, sobre todo na área norte, agardamos precipitacións por debaixo do que é habitual para esta época do ano. E en canto a temperaturas, como poden ver, temperaturas por riba do que é habitual, e é que unha vez que remate este período de inestabilidade por o mércores, máis ou menos así nos indican os modelos, recuperaremos a influencia anticiclónica, as temperaturas parece que tenden a ir subindo e a estabilizarse a situación atmosférica. Pois ben, isto é todo. Graciñas pola súa atención.